Ola, boa tarde. Antes de nada, quero saudar a todos os lectores e todos os seguidores de La Voz de Galicia que acaban de conectarse connosco. Hoxe, para min, é un día histórico, é unha tarde histórica, porque, por unha banda, vou contar coa presencia de dúas persoas sabias, que son Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela, e Miguel Anxo Murado, escritor, e ademais porque imos presentar a colección de libros que vai ofrecer a partir da vindeira fin de semana La Voz de Galicia. En 8 volumes, La Voz fai historia, porque presenta un compendio de sabedoría mirando cara atrás para entender o presente e para proxectarnos no futuro. Son libros nos que se analiza a historia de Galicia, a de España, a de Europa, con nomes tan relevantes como os propios invitados que teño hoxe comigo, pero tamén con expertos como Stanley Payne, Guillermo Altares e Juan Eslava Galán. Con Ramón Villares no plató e con Miguel Anxo Murado desde Madrid, que está conectado, intentaremos hoxe coñecérmonos mellor todos os galegos, curiosear sobre nós mesmos, de onde vimos, cara onde podemos ir, tamén responder que hai de certo sobre determinados tópicos, se somos demasiado conformistas, ou curiosear quen foi o personaxe que máis influiu na nosa historia. Ramón Villares é o autor da Historia de Galicia, que se entregará en 2 volumes e que inicia a colección a vindeira fin de semana, e Miguel Anxo Murado é o autor de Outra idea de Galicia. Vou comezar por Ramón, pero en calquera caso, tanto Miguel Anxo como Ramón podedes interrompervos, coñecedevos de sobra, creo que Miguel Anxo foi alumno teu, así que ia a clases ou non ia? Sí, a clases, sí. Xa se lle vían daquela formas que estaba destinado para outros mesteres, non o de ser un estudiante ou un licenciado en Historia, pero sí. E a clase, de todas formas, hai moitos anos, eu non me acordo de todos os alumnos, pero del sí. Del sí? Sí, de outros, non só del. De modo que para min é unha honra que pasara pola facultade, non só polas miñas clases, senón por moitos outros profesores, porque hoxe é unha persoa moi recoñecida como escritor e tamén como xornalista ou comentarista de política internacional. Logo falaremos con Miguel Anxo, pero se queres decívoste así, hola, que tal? Boa tarde. Hola, eu tamén me acordo moito dos meus profesores, en particular do profesor Villares, por suposto. E, bueno, sí, iba a clase, non iba moito, pero eran outros tempos, daquela a cousa víase de outra maneira, e sí, efectivamente, non acabei sendo historiador, pero, bueno, aprendín moito naquela facultade e, desde logo, teño recordos moi bons dos profesores. Bueno, feitas logo estas pequenas presentacións, imos falar en primeiro lugar do libro, do teu libro, Ramón, que tamén ten a súa propia historia, non? Porque foi publicado en 1984, agora xa mudou, pasou o tempo, e dis que hoxe é máis difícil facer un libro como este. Por qué? Bueno, é difícil porque hoxe sabemos máis do que cando empecé a traballar sobre isto, porque realmente a primeira versión así presentable foi como libro, foi en 1984, pero fixera antes un texto para a escola, un proxecto experimental da editorial Santillana, que en esencia tiña xa, digamos que o núcleo central deste libro, eso fixeron no ano 1979, de modo que pasa de 40 anos de que lle veño seguindo a pista a isto. Esta é unha das miñas, podemos decir que tareas como profesor e como investigador. Unha, investigar, e outra, digamos que divulgar, ou máis que divulgar, construir un relato xeral da historia de Galicia ou de España, tamén fixen libros de historia de España, incluso de historia do mundo. Sí, en esta versión cambiaches algo? Sí, en esta versión que está agora, que vai sair en La Voz de Galicia, non cambiei nada, o sea, que está, é a que se fixo na última edición de 2016. Houve reimpresións posteriores, pero non cambiei nada. Cambiei algo nunha versión que se fixo en francés, suprimindo algunhas cousas e incluindo outras, tamén pensando un pouco nun lector francés, pero neste caso non. De modo que esta é, non sei se é a versión definitiva, porque non podo dicir eso, pero, bueno, é a versión que xa moi pouco vai, eu non a vou mudar moito máis, no futuro. Estás conforme xa? Sí, bueno, porque cada libro ten a súa propia historia, o seu propio estilo,
É verdade que un libro deste estilo pois non é como unha novela, non é como un poemario que é cerrado e que despois admite poucos cambios, fai outra cousa. Este é un libro en parte aberto, foi concebido sempre como un libro aberto, como un libro que se podía Ir engadindo. ou ir modificando algúns puntos de vista, dando máis importancia a uns temas que outros, e isto pues, tamén me obligou a estar un pouco o día, me estimulou. Eu estou moi satisfeito de terme metido nesta empresa hai casi 40 anos. Non? Miguel Anxo, o teu libro, cando volviche sobre el, sobre o libro Outra idea de Galicia, agora neste momento, o libro é unha ollada original sobre nós mesmos, pero que cambiaches que neste tempo? Bueno, o mesmo que o profesor Villares, naturalmente os libros van cambiando co tempo, pero quizáis no caso do meu libro máis aínda porque a materia da que trata foi cambiando, porque realmente o meu libro non é un libro de historia, non trata sobre o pasado, non explica o pasado, utiliza o pasado en parte para explicar o presente, pero o libro trata realmente do presente, de que queda no presente dese pasado histórico de Galicia e que podemos detectar que pegadas, que rastros podemos ver no presente desa historia, pero de historia realmente falase pouco. A historia, lóxicamente, non cambia, ou, bueno, cambia, en realidade cambia, non cambian os feitos do pasado, pero cambian a maneira como temos de velos. Había unha frase que se repite moito nos libros de historiografía, porque é simpática, creo que é un historiador ruso que decía o pasado impredecible, non? Referíase a isto, a que a nosa visión do pasado vai cambiando. Pero non me refiro a eso, refiro a que o presente foi cambiando. Este libro que eu escribín hai 13 ou 14 anos. Sí. Publicouse hai 12 por primeira vez. E realmente o releelo dinme con todo moito que cambiou Galicia nestes 12 anos. Cambiou moito. Quizás o libro xa tiña algunhas cousas que eran un pouco anacrónicas para o momento no que o escribín, porque o escribín moi pouco despois de pasar unha tempada moi longa de bastantes anos no estranxeiro, e agora pois esas diferencias que a Galicia actual pois parecenme moito máis obvias. Entón, pois fun actualizando algunhas cousas que no caso deste libro significa suprimir tamén algunhas cousas, engadir outras. Tamén fun vendo co tempo que cousas interesaban máis os lectores, que cousas interesaban máis, que cousas querían máis detalle. Por exemplo, a cuestión dos celtas suscita un interese enorme en Galicia que, desgraciadamente, non é fácil satisfacer porque non hai moito que decir sobre o asunto que a xente, o mellor dito, o que podemos decir sobre o asunto non é o que a xente quere. A xente quere unha resposta categórica á pregunta de se somos celtas ou non. Sí. Claro, eso os historiadores non poden responder porque a pregunta non ten sentido, porque non existe isto de ser celta ou non ser celta. Bueno, o profesor Villares pode aquí contribuir moito máis que a min unha resposta, pero ademais, pois, bueno, o que sabemos non é abondo como para dar unha resposta categórica. Pois, bueno, este tipo de cousas, pois, trateinas máis, e logo, pois, quitei algunhas cousas que me parecía que eran reiterativas ou superfluas, en fin. O que fai sempre un escritor cando se enfronta a un texto despois de anos que ten dúas opcións, ou deixalo como está ou cambialo moito, porque, bueno, os escritores, e en eso somos un pouco diferentes, os historiadores, pois non podemos ver un texto dúas veces e non cambialo, é completamente imposible. Aproveito que dis, se queres, bueno, había cousas, ou unha cousa que me chamou moito na atención do teu libro, son moitas, pero unha é a pasaxe que lle dedicas a Fontán, non? Esa persoa, ese matemático que pasa 17 anos camiñando a cabalo para facer o mapa de Galicia, non? Para poñernos no mundo, no mapa do mundo. Contanos como foi esa aproximación a esa figura. Bueno, eu necesitaba para o relato, vamos a decir, literario, para a narrativa do texto, necesitaba unha especie de presentador, de personaxe reiterado que aparecese ao longo do texto varias veces e desa maneira ir fiando pois como se fose unha novela a historia de Galicia. Non é, por suposto, unha novela, non hai feitos imaginados, non hai feitos ficticios, pero necesitaba un personaxe que cumplise esa función. Pareceume que don Domingo Fontán era
era o personaxe perfecto por isto que dis, porque coñeceu Galicia moi a fondo, recorreu durante 17 anos, pero ademais tamén tivo moitas outras cousas na súa vida que fan que sexa un personaxe poliédrico, pois tamén foi impulsor do ferrocarril, foi político, foi tamén empresario frustrado da rama do papel, varias cousas. Entonces, eso permíteme ir mencionando e dándolle unha certa unidade o texto. Bueno, desde logo é un personaxe fascinante, non moi coñecido, por iso tamén quería escribir sobre el, porque era un científico. Os científicos teñen sempre mala sorte normalmente na memoria histórica, porque os que escriben libros son intelectuais, que normalmente non son científicos, entón, a menos que exista unha historia da ciencia, e en Galicia non haina, pero non é tan importante como a historia propiamente dita, pois quedan moitas veces esquecidos. Vese nese mapa que fixo Fontán, pero que, como dixo Ramón Otero Pedrallo, Galicia ten unha xeografía separatista. Non sei se eso foi determinante, non? Porque, por unha banda, seguimos igual, sen poder ter moita conexión coa meseta, ou con dificultades, polo menos, para chegar rápido. Por outra banda, estamos conectados perfectamente co mar, non? Que foi o que nos deu a vida, o que nos conectou. Non sei se nos determinou tanto iso. Sí, bueno, determinounos, en parte sí, en parte nos determinamos nós mesmos, porque queremos entrar ou ter eso que se chama, entre aspas, acceso, cando o noso medio natural é o mar, e sería cara ao sur, cara a Portugal e cara ao Atlántico, non? Pero, bueno, quedamos nunha posición un pouco, quedou Galicia, nunha posición un pouco excéntrica no conxunto da Coroa de Castela, despois do Reino de España, e isto, pois, influiu, naturalmente, na súa propia autopercepción de estar eso que se chama nunha esquina verde, non? Pero, volvendo ao asunto de Fontán, Fontán é, naturalmente, é unha figura que é excepcional porque é capaz de transformar un saber matemático chamado daquela matemáticas sublimes nun conocimento que podía ser utilizado por casi todo o mundo a través dun mapa, non? Un mapa que foi a base sobre a que se construíron casi todos os vías de comunicación que houve en Galicia desde a época do século XVIII, bueno, desde o século XIX até hoxe. Bueno, até hoxe é dicir moito, pero Fontán foi esencial para isto, non? Porque foi moi preciso, o seu traballo foi moi preciso para, digamos que, representar que forma primeira de existencia dun país, e ser representado cartográficamente. Pode ser representado tamén racialmente ou étnicamente ou literariamente, pero velo cartográficamente son avance extraordinario. Por eso os mapas, en fin, tardaron tanto en poder ser mesmo utilizados. E non é extraño que outra persona que citache, que Otero Pedrallo, lle concedese tanta importancia, non? Porque, no fondo, en moitos dos seus textos, especialmente en algúns romances, aparece o mapa como unha especie de MacGuffin, é dicir, que aquel que leva os protagonistas a onde ele quere leválos. E hai unha anécdota que me parece moi bonita, que cando ele foi invitado a Buenos Aires en 1947 a pronunciar unhas conferencias nas primeiras xornadas patrióticas que se celebraron ali no Centro Gallego de Buenos Aires, ele levou un exemplar do mapa de Fontán. Para qué? Para enseñarlles o lugar onde eran aqueles que o estaban escoitando. E, de feito, deixou o mapa no Centro Gallego. Cando o conta a posteriori, dice, embarcamos en Lisboa, embarcou un mapa, naturalmente non enmarcado, senón enrollado, dice, iba nel Galicia inteira. Aí está. Eso en 1947, 100 anos despois de que Fontán imprimise en París as primeiras planchas do seu mapa. Sí, hai moitos personaxes, logo falaremos de quen foi o que máis influiu, pero Miguel Anxo faz un análise polo miúdo de como nos teñen debuxado desde fora, non, os galegos. Dis que primeiro houbo unha galegofobia e despois unha galegofilia, na que seguimos, creo. Contanos en que consiste esta galegofobia, esta galegofilia ao longo da historia. Bueno, eso é naturalmente simplificando moito, porque mesmo no período podemos chamar da galegofobia, do século XVI, XVII, sobre todo,
en parte o 18, pois hai moitos textos, efectivamente, convírtese nun tópico literario na literatura española, pois a ridiculización do galego, pois un certo maltrato, pero tamén, nesa mesma época, tamén hai textos moi eloxiosos. O que pasa é que, bueno, simplificando, efectivamente, un momento malo para a historia dos galegos dentro de España, dentro do Reino de España, por unha serie de razóns, bueno, polo feito de que a poboación era moi grande e ademais era relativamente pobre, non quizáis tan pobre como normalmente se imagina, pero sí pobre dentro do contexto do Reino de España, e entón pois moitos galegos emigran xa daquela, empezan as primeiras emigracións grandes cara a Portugal, pero tamén moita xente, sobre todo, cara a Madrid, onde traballan moitas veces de criados, e vaise creando un estereotipo do galego que perdura durante moito tempo, a pesar dos esforzos de algúns escritores que intentan sempre defender os galegos, pero aínda así, efectivamente, hai esa imaxe negativa. Pero esa imaxe negativa vaise diluindo, vai cambiando co tempo, vai desaparecendo por unha serie de razóns que tamén se explican nese capítulo do libro, e ao final temos, a finais do século XX xa, e agora no XXI, unha galegofilia, é dicir, se miramos as estatísticas, se miramos os estudios de opinión que se fan, os galegos somos populares dentro do contexto de España, os asturianos son os máis valorados, os galegos normalmente os segundos ou os terceiros, e ademais é curioso porque unha cousa que me chama a min a atención é que segundo os estudos que hai, mesmo nas provincias nas que os galegos non hai moitísimo tempo traballaban como segadores e onde había unha imaxe negativa do galego, é onde os galegos son máis populares agora, é dicir, a situación deu completamente a volta e é unha cousa fascinante ver por que sucede iso ao longo de moito tempo e cal son as razóns, e desde logo felicitarse polo resultado. Neste tempo tamén, bueno, nos libros fanse referencias tamén á propia dieta, a dieta que agora tanto se fala da dieta atlántica, e xa Ramón contas, por exemplo, no libro, que nos castros comían percebes, comían ameixas, non sei se mudou moito a nosa dieta, o noso tipo de alimentación, aínda que despois chegou, claro, o millo e a pataca. Sí, foi mudando co paso do tempo, foi cambiando, a veces agregando digamos, comidas ou produtos que eran alimenticios antes, foros agregando outros. Pero o dos castros que utilizaban, por exemplo, que marisqueo, pois é un asunto, digamos, que tangencial dentro do que supón a reproducción dos galegos, os castros, ou os galegos da época romana, etc. Creo que a mudanza máis importante deuse na época moderna coa introducción dos cultivos americanos, que foron os que permitiron que Galicia se modernizase a súa demografía, a súa poboación, o millo especialmente, despois a pataca. Isto foi unha revolución, podemos decir. Casi para todos os países europeos, que non o adoptaron todos, pero en parte Francia, norte de Italia, hasta Turquía, os Balcáns, desde logo Portugal e a norte de toda a España, foi terra onde se produceu moito o millo. Isto creo que foi un elemento sustancial para transformar a dieta, para obter máis productividade por espacio cultivado, para crecer a demografía e soster familias cada vez máis extensas. Moitas delas tuveron que emigrar, pero isto forma parte da modernidade de Galicia, que é unha modernidade precoz, e logo se quedou un pouco estancada, ata que no século XX volveu outra vez a recoller impulsos. Falando desto da galegofilia ou galegofobia, incluso no século XIX se dicía, hasta por galegos, que Galicia era como unha Irlanda, era a Irlanda de España. Por Irlanda de España, porque a xente sufría ou padecía fames, miseria e todo isto, e tiña que emigrar. Bueno, esta é unha idea construída desde fora, tamén a veces polas elites galegas, pero construída desde fora. Hoxe, naturalmente, volvendo á dieta, pois a dieta non ten nada que ver esta dieta chamada atlántica, creo que non ten nada que ver con aquela que tiñen os atlánticos dai 2000 ou 2500 anos, non? Pero, bueno, é verdade que este é un país de policultivo, foi moitos séculos país de policultivo.
Iso salvounos, non? Mesmo de fame, porque en Sí, algún pero momento... ser policultivo permite graduar mellor as crisis e graduar mellor as fames, porque un cultivo pode ir mellor, outro peor. E a chamada subsistencia, o autoconsumo, que ten mala fama económicamente, pero desde o punto de vista do sostimento da poboación, incluso sostible desde o punto de vista ecolóxico ou ambiental, non é tan malo, non? Sí, porque Miguel Anxo, ti tamén mesmo dis que a pataca nunha época dábase para comer o gando, non? É así, é dicir, non sempre... Sigue se dando, Sí, sí, pero digo que non sempre se consumiu. Bueno, en outros países europeos incluso foi difícil facer que a xente a consumira ao principio, porque, bueno, había presuizos, incluso entre xente moi pobre, pola razón de que a pataca medra debaixo da terra, bueno, había certos presuicios a hora de comela. Ao final foise impoñendo e agora, naturalmente, consúmese en casi todas partes, e desde logo en Galicia moitísimo. Isto que di Ramón, creo que é moi importante, esta idea de que é unha idea que sempre se asocia á emigración de Galicia ca pobreza. En realidade, a cousa é máis complexa, había pobreza, pero a emigración non é a gran emigración transatlántica, non? De finais do século XIX e a primeira metade do XX, é un fenómeno moderno, non é únicamente a pobreza, ni sequera principalmente a que impulsa, tamén é o feito de que Galicia está nas rotas dos transatlánticos que van a América, que hai cartos, é dicir, que hai a posibilidade de emigrar, que hai a información, que hai os contactos, etc. É un fenómeno máis complexo que a simple cuestión da pobreza. E, efectivamente, estou de acordo que a cuestión dos alimentos, o millo, a pataca, é fundamental, son feitos esenciais na historia de Galicia, máis importantes que moitos fenómenos políticos, porque, ademais, claro, nunha sociedade que foi ata hai moi pouco unha sociedade fundamentalmente rural, un cultivo novo é unha cousa moito máis revolucionaria que un réxime novo, un goberno novo, que as batallas da historia, que tampouco houve tantas en Galicia. Entón, pois, hai esa parte labrega de Galicia que ten a súa propia historia, que é unha historia que se entende máis desde a xeografía que desde a propia historia propiamente dita, documental, ainda que tamén é importante, e todo isto vese, efectivamente, no caso de Galicia, máis que noutros lugares de Europa, ainda que tamén noutros lugares de Europa. Non quero esquecerme, porque facedes referencia a moitas cousas que me interesan, esa Galicia rural, porque dicides os dous, a Galicia dánselle mal as cidades. Sí. Explícade un pouco isto. Bueno, as cidades Galicia ten unha estrutura urbana que foi inicialmente xa policéntrica, que foi con tres grandes cidades, Lucus, Brácara e Astúrica, logo agregouse Compostela. O tecido urbano de Galicia foi realmente secundario case até o século XX. Dicir, que o problema de Galicia, que non é un problema, é unha característica, foi que as cidades non exerceron unha función rectora moito máis alá do circundo que estaba cerca da cidade, non? Porque non tiñan esa espesura, esa forza do mundo rural. E isto, claro, non podemos comparalas co, que sei, o exemplo italiano, onde en cada 100 kilómetros na vía Emilia, que vai desde Piamonte até o Adriático, pois hai unha cidade que ordena todo ese territorio, ordena os cultivos, ordena as poboacións. Aquí iso fixeron os mosteiros, ou as abadías, fixo a igrexa secular tamén nas parroquias, fixo en parte os pazos rurais, os fidalgos. Isto é algo que creo que tamén é unha característica que non temos ni que considerar maniqueamente nin boa nin mala. É unha característica que mostra a capacidade de autorreproducción que tivo esta sociedade do noroeste da Península Ibérica, que, ademais, chegado a un punto, tamén se fixo urbana, ou xe é plenamente urbana, non urbana dunha Barcelona do Atlántico, que sempre polo que choraba Antolín Faraldo, logo Valentín Paz Andrade, e tantos outros da xeración nosa, das Irmandades da Fala. Bueno, non foi capaz de crearse esa cidade. Mesmo Braga, no condado bragarense, pois ficou como unha cidade pequena, até que hoxe está superada claramente pola conurbación de Porto, pero non é unha cidade ao estilo mediterráneo nin no centro de Europa.
Isto non pasa nada. Eu creo que a nosa gran cidade durante un tempo foi Buenos Aires. Mira onde está. Foi a cidade, a urbe metropolitana máis importante para galegos. Pero claro, pero Buenos Aires non era capaz de regular a Galicia interior, estaba moi lonxe. Claro. Podía ensinar, ensinou moito os galegos que ali estaban, ensinoulles moitas cousas, a vida cotiá, a vida cultural, a vida política, a sobrevivir tamén nunha cidade, porque se crearon as cidades e non foron ao campo en América normalmente, pero isto, en fin, eu non consideraría que isto foi un problema. Miguel Anxo, ti tamén falas en vez dunha política, podíamos dicir que Galicia tivo unha poética, non? A importancia da visión sobre nós mesmos que fixeron Rosalía, sobre todo, tamén Murguía, non? O seu home como historiador. É así, claro, tivo máis unha poética, influiu tanto en nós. Moito, de feito, Rosalía chegou a ser tan enormemente popular, coñecida mesmo na sociedade máis rural en Galicia que a xente chegou a confundir moitos versos de Rosalía, pensan que son letras de pandeiradas e que os cantan como se fosen cancións populares, os recitan os versos sen saber moitas veces que son exactamente de Rosalía, como se fosen romances anónimos. Sí, para Galicia desde logo foi fundamental. Por unha parte, Rosalía, eu diría que foi a que deu unha identidade popular a Galicia, unha identidade que puido asumir a xente máis do común, digamos, a xente máis sinxela. E, por outra parte, é moi curioso e afortunado para os que escribimos sobre estas cousas que o seu home fose Murguía, porque el é, digamos, a outra pata desta conformación da identidade galega. Simplificando moito, por suposto, hai moitos outros personaxes, porque el, digamos, é o que crea, o que impulsa a imaxe intelectual, a imaxe histórica, épica, naturalmente, según os coñecementos do seu tempo, dos galegos. Entón, ele apela a unha élite. Por outra parte, en cambio, Rosalía diríxese máis ao pobo galego. E a conxunción das dúas cousas resume moi ben esas dúas correntes, esas dúas maneiras de entender Galicia, unha maneira épica e unha maneira poética, que ao final, na miña opinión, é a que se acaba impoñendo, porque é a que realmente responde máis á realidade. Galicia non ten unha historia moi épica, pero sí ten unha realidade moi poética para quen a saiba apreciar, naturalmente. E que hai dos tópicos, somos tan conformistas como nos pintan, é certo que fomos un pobo sumiso en xeral, pouco dado á guerra, que diría Ramón? Bueno, que non é un pobo sumiso, nin un pobo que este esperando que alguén o machaque para sentirse ben, non, ao revés. Eu creo que o que pode dicirse que se poden falar destos estereotipos, en tal caso hai unha capacidade, digamos, de adaptación que sí é superior a outros e que tamén resulta que o conflicto aquí pois é un conflito máis doméstico, máis comunitario, máis local, non é un conflito, digamos, de dinastías, de reinos, un conflito, podemos chamar, nacional. A guerra en sí mesma, pues en Galicia tuvo moi pouca presencia en xeral, non? Nin este un lugar onde houbera que estar cambiando constantemente de adhesións políticas. Imaginemos a Galicia polaca ou austrohúngara que está actualmente en Ucrania. Pasou de mans en 200 anos a 2 ou 3 poderes distintos, quer ruso, quer austrohúngaro, quer alemán, quer polaco, quer ucraniano. Galicia, como en xeral a Península Ibérica, foi bastante estable nese sentido. Entonces, non tivo oportunidade de facer a guerra, nin contra o Islán mismo, non? Porque quedou bloqueada por propio Portugal. Isto fixo desta unha sociedade máis reconcentrada, pero sumisa non, porque eu creo que, por exemplo, os campesinos galegos conseguiron dereitos sobre a terra antes que moitos outros de media Europa. Son campesinos con privilexios, con direitos sobre a terra, podían a transmitir, podían ser pouco donos de seu, parcialmente polo menos, que en media Europa non existía todo eso. Entonces, creo que son uns tópicos que son un pouco, digamos que, interesados.
E que a ver, explica, por qué? No, porque son vistos desde fora, como un modo de, bueno, este é distinto, hai sempre na mirada desde fora un punto xenofóbico, un punto, non digo que sexa sempre así. E no caso dos galegos tamén está unha estrategia para poder sobrevivir e responder e, en fin, facer a súa vida. Porque Galicia, os galegos tuveron moitos poderes, pero eran poderes locais, tuveron moitos os curas, os frades, os fidalgos de paz, os señores de casas grandes. E todo iso foron capaces de gestionalo bastante ben. Eu non creo que xente se asumise nin que este sometida aos caciques. A Pardo Bazán dixo nunha ocasión solemne, cando se fixo aquele informe sobre o caciquismo en España por don Joaquín Costa, en 1901, escribeu un texto sobre Galicia que dice que ela conocía ben os caciques porque o retratara del natural, por exemplo, nos Pazos de Ulloa, pero tamén dicía outra cousa moi importante, era que os caciques estaban feitos da mesma maneira que os caciqueados, que aqueles a quen se referían. Entonces, aquí hai digamos que, interese, un modo de sobrevivir que é difícil de entender po extraño. Sí, está moi ben explicado, Miguel Anxo, este punto no teu libro, o do caciquismo, non? Ti tamén, non sei se temos en xeral unha visión negativa, non sei se tan así como di aquí Ramón. Bueno, ten aspectos negativos e positivos. Desde logo é unha institución que si funcionou durante tanto tempo, porque proporcionaba algo á xente en Galicia, non só os propios caciques, senón tamén, efectivamente, os que don Ramón chama caciqueados, os paisanos galegos que sostiñan ese edificio do caciquismo, que por outra parte tamén existía no resto de España, en moitos outros lugares e tamén en outros sitios de Europa, por suposto. Pero é certo que o caciquismo galego ten algunhas singularidades. E unha esa é o tranquilo que foi, como mesmo cando había as revoltas agrarias que foron efectivamente moi fortes pola propiedade da terra, todo isto, pois, o caciquismo non só non se cuestionaba máis que por unha élite intelectual, senón que, de feito, o propio caciquismo participaba nesas loitas agrarias. É moi complexo o fenómeno do caciquismo. E, desde logo, a miña idea é que ten algo de lóxico. Se miramos a xeografía, Galicia ten unha parte grande de Galicia ten a poboación moi dispersa, non hai grandes núcleos de poboación, entón é necesario unha serie de intermediarios co poder. O sistema do caciquismo facilitaba eses intermediarios, con tanto éxito que, como explica moi ben no seu libro Ramón Villares, os galegos acabaron sendo uns profesionais da política nunha medida desproporcionada para o seu número. A famosa préstamo das élites do que fala el no seu libro, que moitos galegos acabaron traballando na política de Madrid e sendo os que dirixiron a política de Madrid. Nese sentido, os galegos os famosos ministros galegos, non? Efectivamente. Sí, había houve unha vez unha expresión xornalística que dixo se acaba de formar goberno, creo que era 1905, así, con los indispensables ministros gallegos. En algún momento chegaron a ser a metade do gabinete. Do gabinete. Non é isto un asunto que nos deba permitir ser moi fachendosos, porque ser galegos non que significaba que Galicia pesase, sino que ao revés, como xa recordou Miguel Anxo, como sucede con todas as rexións europeas con unha personalidade específica e un pouco, non sei atrasadas, pero polo menos que en posición distante do que é o núcleo central da economía das sociedades industriais, pois, claro, neste caso non había ministros cataláns ni ministros vascos, había ministros galegos ou andaluces ou madrileños porque xa naceran ali. Isto non é para enorgullecerse, para sentirse fachendoso, pero, en fin, Inglaterra tamén tuvo moitos irlandeses como ministros e primeiros ministros e todo isto, e Italia moitos meridionales, e así sucesivamente, incluso Francia, non? De modo que, xa decía Julio Campa que un galego que iba a Madrid tiña dous fins, ou ser mozo de corda ou ser ministro. Todos buscaban ser ministro, mas algúns quedaron mozos de corda, a maioría.
Non sei se, bueno, o hit histórico, non? Se houvese un hit histórico, lóxicamente sería o descubrimento dos restos do apóstolo, non? Non hai dúbida nese ou credes que houbo algo máis importante? Sí, creo que a máis importante foi convencer a Europa que aquilo era o apóstolo. Eso sí que é o verdadeiramente importante, porque a descoberta é un acto singular que podía non ser nada. Podía ser unha simple reliquia, etc. O construir todo este aparato de identificación de estos restos con un apóstolo traído desde Palestina e con todos os mitos anexos que tivo, e coa creación dun camiño de peregrinación, creo que é unha obra de arte. Claro. E esa obra de arte, ainda que é unha figura un pouco posterior, creo que o que realmente lle deu grandeza a Galicia e incluso a Santiago de Compostela como cidade de peregrinación foi Xelmírez, de modo que eu creo que a figura realmente é Xelmírez. Claro, Santiago como apóstolo está en todas partes, pero para eso é apóstolo, pero que no transformou en grande foi a época de Xelmírez. Entón sería un dos personaxes que destacaríamos de toda a nosa historia. Bueno, creo que é o máis destacado en todo. En todo. En cultura tamén, non só foi un príncipe da Igrexa, pero foi un batallador desde o punto de vista mesmo bélico, en fin, que tiña a xente un pouco amaestrada, tamén usaba ballesta, non só o báculo, como dice a biografía de Xelmírez que fixo Hermelindo Portela. E logo tomou unha decisión que creo que foi moi influente para todo o resto da historia de Galicia, que foi axudar ou provocar a creación do Reino de Portugal. Sí. Isto creo que foi un mal paso a longo prazo. E foi, quizá, un paso inteligente a curto prazo. Pero en historia sempre actuamos a curto prazo. A longo prazo sempre estamos mortos. Miguel Anxo, ti estás de acordo tamén con que ese é un dos personaxes que máis influiu na nosa historia? Non sei se hai outro fito histórico que queras subliñar ou destacar. Realmente estou, por suposto, estou totalmente de acordo. É o personaxe máis importante con moita diferencia. É difícil atopar outra figura que tivera tantas consecuencias na historia de Galicia. A verdade é que fitos históricos hai naturalmente, pero non son o máis importante na historia de Galicia. Hai moi poucas datas sinaladas, moi poucas batallas. A batalla máis importante, non sei, quizáis foi a de Ponte Sampaio, e non é algo sustancial na historia da Guerra de Independencia. Podemos falar das revoltas irmandiñas, é un tema que atrae moito a xente, pero que realmente son un feito tamén moi complexo, que ten un significado que non sempre o que a xente imagina, non é unha revolta contra a nobleza, pero a favor do rei. En fin, hai cousas, pero desde logo non hai nada comparable a Xelmírez, porque ademais Galicia, e isto está moi ben recollido nos libros do profesor Villares, non só no que se publica agora, senón tamén nun libro máis recente, nos libros de Galicia. Galicia, o peso da Igrexa Católica é fundamental para entender Galicia, non só a historia, senón a identidade de Galicia, unha identidade que pode ser laica agora, pero que está moi condicionada por ese feito de que Galicia foi, en grande parte, un camiño de peregrinación e, por outra parte, foi unha creación dos mosteiros. Esas dúas cousas xuntas son o 50% do que é a identidade de Galicia. Entón, se tuveramos que mechar noutros personaxes, probablemente serían abades de mosteiros e persoas desta clase. Sí, e respecto ás mulleres, falábamos dunha organización social exclusiva, non sei que peso teñen as mulleres en xeral na historia, porque, bueno, chegamos coa idea, claro. Sí, superior a moitas outras culturas, ainda que parezca o contrario. A muller, xa desde a época medieval, tiña, os mosteiros, cando facían foros, sempre mencionaban a muller. Facían un foro a fulanito tal e a súa muller, que se chama tal, Aldara ou que sexa, non? Logo a emigración incentivou moitísimo a responsabilidade da muller para gobernar, digamos, a facenda que quedaba en Galicia, mentres que o marido, ou a veces o fillo, ou o pai, estaba en América ou noutros lugares. Ainda que sexa de modo un pouco simbólico,
temos, non sei, na época contemporánea, mulleres, algunha xa foi citada, como Rosalía, e outras, como Pardo Bazán, como Concepción Arenal, como Juana de Vega, como Sofía Casanova, que son mulleres de rango e dimensión europea. E que, volvendo a Rosalía, pois non hai ningunha outra literatura importante en Europa que teña como figura fundante unha muller. Son todas de homes. Galicia, a literatura nacional moderna de Galicia está fundada por unha muller. Con a axuda do povo, con recollendo os versos do povo, pode ser, sí, iso, e que despois se lo reconocía. Eu estou de acordo co que dice Miguel Anxo, vamos, además esa é a grandeza dun poeta, non? A grandeza dun autor, que recolla do povo e depois o povo, o propio, o devolva, pensando que del e non é da autora que o fai. Pero a muller en Galicia eu creo que está máis presente do que parece. O que acontece é que non está no punto, digamos, central do que hoxe reclamamos como igualdade de xénero e todo isto, non? Pero, claro, por exemplo, Emilia Pardo Bazán quería que ser reconocida por Galdós, por Clarín ou por quen fora, por ser boa escritora, non por ser muller que lle perdonasen a vida. Dice que era unha feminista que iba alén de moitas posicións actuais do feminismo, non? Isto era capaz de facelo unha figura na cidade de Coruña hai 150 anos, 170 anos. Non? Miguel Anxo, por esa presenza da muller tamén nas familias, non? Aquí seguimos os domingos todos xuntos sempre ao redor desa muller, desas nais que en Galicia teñen moita presenza, non? Ti crees que é así? Sí, é así, polas razóns que mencionaba Ramón. A emigración, por exemplo, neso foi fundamental, porque efectivamente puxo as mulleres moitas veces ao mando das facendas en moitos sitios, é o que se chegou a chamar probablemente erróneamente un matriarcado, que non é tal exactamente, bueno, a expresión matriarcado é moi complexa, non está moi claro o que significa, pero o feito é que sí, a importancia sí, é evidente, por suposto. E que se miramos para atrás, diríamos que contaron ben a historia, que nos contaron ben a historia, ou hai algo nos libros de historia que non está ben contado? Que episodio sería o que realmente non está ben aclarado? O do celtismo que falábamos antes? Bueno, é que ter unha historia, digamos, madura e sensata e literalmente que poida ser admisible como tal, é un feito moi moderno para todos os países. Antes eran historias míticas, se buscaban os antecedentes de que se tiña unha influencia romana, ou celta, ou grega, ou que fora. As orixes se preocupaban moitísimo, pero era como unha forma de enaltecer o presente. Se eu teño parentesco coa familia Augusta de Roma, son máis importante que aquel que ven dun home, dunha persona descalza dos bárbaros, dos chamados bárbaros. Entón, a historia tiña daquela un fin tamén bastante instrumental e utilitario. O que fixo a historia moderna é transformala nun saber que dá cohesión á comunidade, desde o punto de vista cultural e político. É dicir, que non son xa historias particulares dunha cidade, dun obispado, dun mosteiro, dunha casa señorial, que hai moitas desas, senón que é historia dunha comunidade política que ten unha certa conciencia de ser unidade. Por iso é moi importante ter unha historia xeral de Galicia, ou de Cataluña, ou de España, ou de que sexa. Porque é aquela que nos dá unha dimensión con espesura temporal do presente. E é que nos permite tamén imaginarnos que nós non nos conocemos todos. Ainda que en Galicia a xente se coñece bastante ben, bastante ben non se coñece toda. Entón, a xente que pode sentir que forma parte desto en virtude do que se está contando a través da historia, dos medios de comunicación, das lendas, o que sexa, non? Sí. Entón, eu non creo que haxa nada que sea irrelevante no que se contou, senón que todo é revisable. Claro, porque dices, pode ser unha lenda, pero unha lenda ten algunha base real. A lenda, o que sei, da Raíña Lupo, ou moitas outras, teñen necesidade de ser tamén recollidas, preservadas e estudiadas, incorporadas, na medida do posible, ou non. Pero, en fin, eu creo que non hai unha historia certa e única.
Miguel Anxo, ti que pensas? É así? Sí, por suposto que é así. A historia vai cambiando, pero non porque a historia anterior fose errónea, senón porque contaba o pasado para a xente do seu presente, non? Entón, a nosa sociedade pide cousas, fai preguntas distintas aos historiadores, facemos preguntas distintas aos historiadores e eles pois tratan de respondernos cas ferramentas tamén modificadas, que van evolucionando, e entón ese é o resultado. Esa idea de que existe unha verdade histórica absoluta e que o demais son mentiras é unha idea moi popular, pero moi extendida, pero que non ten sentido. Hai moi poucas mentiras na historia, os historiadores normalmente non minten, porque, lóxicamente, creen naquelas cousas que din. Hai cousas no pasado que son indiscutibles, feitos que son indiscutibles, que están perfectamente documentados, pero logo hai moitos que son dubidosos e que requiren interpretación. E é na interpretación onde está o problema, onde está o traballo do historiador, en como se interpretan eses feitos, e sobre todo xa ao final non só como se interpretan, senón en que orden se poñen, como se contan, como se narran, que se privilexia e que se deixa dun lado. Todo iso fai que a historia teña un elemento creativo e que dependa do talento do historiador a hora de comunicar o que sabe, non só de saber, senón tamén de comunicar o que... Sí, porque aí no que ti dis, bueno, falando respecto ao celtismo, non? Por exemplo, no libro está reflectido que ti realmente dis, pero os galegos queren ter esa vinculación cos celtas, pese a todo, non? Claro, claro. Miguel Anxo. Sí, efectivamente. Esta é outra cousa interesante, non? Que é a relación que ten a xente ca historia. Non ca historia, senón eu diría ca memoria. Aí é interesante facer esa distinción, porque a historia sería a historia científica, o que polo menos intenta ser o máis científica posible, e a memoria sería o que a xente, como a xente realmente imagina o pasado. E naturalmente non teñen por que coincidir e normalmente non coinciden, e iso non sucede a nós tamén na nosa vida cotiá, cando as persoas que levan un diario se o comparan cos seus recordos dunha época, dun momento de hai anos, pois normalmente atómanse con moitas sorpresas. Entón, a xente espera, refírome a xente normal, espera da historia cousas que moitas veces a historia non lle quere dar porque non pode darllas, porque as cousas que piden non son científicas, son pois eso, mitos de orixes, cuestións de identidade étnica moitas veces, pero outras veces non, simplemente de identidade. Quere grandes respostas a preguntas demasiado grandes tamén para ser respondidas dunha maneira sinxela. E aí está, pois, efectivamente, a cuestión dos celtas, ou a cuestión que falábamos antes dos irmandiños, ou a cuestión de si Galicia, os tópicos, si os galegos son sumisos ou non son sumisos. Por que a xente quere saber eso? Pois, ao mellor, porque quere encontrar unha explicación a por que o que vota nas eleccións non é o que gaña. É dicir, buscamos no pasado explicacións para o presente, e o pasado non é fácil que as poida ofrecer, porque o pasado, irónicamente, é tamén un reflexo do presente, en gran medida. Gañamos en identidade neste tempo? Credes que os galegos somos... Sí, claro, claramente, porque creo que é a primeira vez na historia, desde hai 40 anos, en que existen institucións, consideranse máis ou menos adecuadas, ou mellor ou peor xestionadas, que representan a Galicia desde o punto de vista tamén político, non? É dicir, que Galicia non tuvo cortes, non tuvo unha dinastía propia, non tivo un gran guerreiro que a defendese de perigos, etc. Entón, a identidade é aquela que é popular, forxada pola relación coa terra, entre os lazos que se establecen entre a comunidade, entre as persoas dunha mesma comunidade, a que forxaron os poetas, os historiadores, os fundadores, podemos decir, da cultura Galicia moderna, pero ao propio tempo é precisa institución, porque para que unha cousa se faiga fan falta personas, para que unha cousa perdure fan falta institucións. E só se hai esa combinación de persoas individuais que teñen unha idea e lanzan esa idea, e teñen un proxecto que poñamos, pois eu que sei, facer un reino, crear a Unión Europea, ou que sexa, pero ao propio tempo se necesitase darlle unha cobertura institucional. E isto que agora temos, mas con toda
a discusión que sobre ela poida haber, incluída se está ben xestionada, non mal xestionada, en fin, hai moitos anos dicíase que a Xunta era de caciques tamén. Eu lembro esas mesmo pancartas sobre esa materia, pois forma parte da nosa propia autorrepresentación, non? Pero claro que a identidade, claro, isto actualmente hai unha, digamos, inflación de identidade, no sentido que hai moitas identidades. Antes a identidade estaba máis vinculada a un fenómeno político, aos estados, ou sobre todo á nación. Pois xa identidades, pois, pode ser identidades particulares de grupo, de xénero, en fin, de ideolóxica ou que sexa, non? Entón, a identidade agora é un pouco unha palabra que está por todas partes, pero que é difícil de definir. Sin embargo, non podemos prescindir dela. Para ir rematando xa, a única pregunta que quero formular é de cara ao futuro, non? Vendo como fomos os galegos no pasado, como nos proxectaremos no futuro? Falas, Miguel Anxo, tamén da industrialización, da aparición de algunha pouca industria como Inditex, Hijos de Rivera, falamos de todas esas combinacións que se dan hoxe. Non sei se iso cambiará ou non cambiará o noso destino. Bueno, non iso en concreto, pero si é certo que Galicia cambiou moito, fíxose unha sociedade que era eminentemente rural, xa non é eminentemente rural. Curiosamente, síguese notando en moitos aspectos esa condición, esas orixes moi rurais da sociedade galega, vense en moitas cousas, pero efectivamente é un mundo que lentamente vai non desaparecendo, pero vai cambiando. Iso vai cambiar Galicia, xa está cambiando Galicia. De feito, quizáis esa preocupación pola identidade que pode existir agora ten un elemento de melancolía, e é que a Galicia que todos temos na imaginación, a Galicia que pode ser excesivamente idealizada, pero esa Galicia moi rural, etc., pois está efectivamente desaparecendo. Pero claro, desaparecendo, as cousas nunca desaparecen de todo, non? Hai unha lei termodinámica na identidade que fai que a identidade non se cree ni se destrue, senón que se vaya transformando. Entón, Galicia seguirá tendo elementos que a caractericen. O que pasa é que non serán, o mellor, tan evidentes e non serán os mesmos, pero é cuestión de buscalos, sempre os haberá, penso. Ramón. Sí, pois eu son moderadamente optimista, porque creo que esta transformación tan acelerada que nos últimos 40, 50 anos experimentou Galicia dótanos de instrumentos, non só as empresas concretas, sino, sobre todo, a educación, a formación humana, a capacidade de estar moito máis abertos que antes o exterior. Hoxe hai galegos por todo o mundo que non son emigrantes, sino que son xente formada aquí, pero que está de enxeñeiro, nun banco, de arquitectos, ou de biólogos, ou que sexa. A mí iso dame esperanzas. E creo que esas esperanzas non é para sermos como pensábamos que debíamos ser antes, senón para ser outra Galicia distinta. Pero que a cultura galega é moi forte, moi fonda, moi profunda, antropolóxicamente moi arraigada, e iso creo que non se borra nin nunha, nin dúas, nin tres xeracións. E despois xa veremos coas pandemias como vai. Pandemias que tamén están reflectidas no libro, non? Porque houve pestes, están todas, e superáronse todas. Sí, pero virán outras. Virán outras, esperemos que non moitas. Bueno, pois aquí entón esta reflexión a dúas bandas. Moitas grazas a Miguel Anxo Murado, moitas grazas a Ramón Villares pola vosa presenza. Os lectores de La Voz de Galicia, a partir do vindeiro fin de semana, poderán disfrutar de todo este saber que hoxe puxemos en riba da mesa. Moitas grazas.